Cuidado, cuidado, chico. Dímelo, rey, dímelo, rey. En pleno monte estamos en este momento, donde les enviamos un cordial saludo. Estamos aquí en Valga, no Concello de Valga, porque se está a disputar o campeonato galego de cas de rastro, un evento no que no se empregan armas, en lo que hay bastante animación, me contan por ahí, de cos cas son fabulosos. Imos ver lo que da de sí. Bueno, esta prova, a finalidade dela é valorar as cualidades naturales dos cas, sobre todo a nivel venatorio, e otorgarlles unha cartilla de traballo. A prova, esta cartilla de traballo ten unha valoración que vai de 0 a 100 puntos, de 100 a 124, eso otorgaría sería a calificación de bo, de 125 a 149, que obtería a calificación de moi bo, e de 150 a 200, que sería a calificación de excelente. Esta prova está formada por un equipo de 4 cas conducidos por o seu propietario, o conductor, e discurre sobre faise en terreo natural sobre caza salvaxe. É unha prova sobre coello que ten un tempo de duración dunha hora, e aí os cas teñen que intentar achegarse á peza, unos rastros que deixan da noite, facer o levante ou desencame, un seguimento da peza hasta rematar ou hasta que este vaya ao tobo ou acabe o tempo de participación. E agora vamos a explicar un poquinho que son as normas ou os criterios de puntuación, non? Dentro dos criterios de puntuación son 10 criterios que utilizamos. O primeiro sería orixen e conformidade, o segundo sería actividade e persistencia, o terceiro é actitude para chegarse a seguir a peza, o cuarto é a capacidade para seguir e resolver nos momentos de pérdidas, o quinto sería a seguridade no cante a hora de levantar unha peza, o sexto sería a calidade do cante dos cas, a sétima sería a disposición de traballar en grupo, o sea, cando o equipo se acopla, non, e van todos xuntos. A octava sería o adestramento e obediencia, a hora de recoller os cas, o concursante, estas cousas. E a novena sería o comportamento ante o terreo de caza, onde vemos a súa disposición cando entra no mato, ao mismo tempo a súa tesón no seguimento da peza, non? E pois temos unha décima, que a captura da peza e porte, que isto sucede en raras ocasións, pero bueno, pode suceder e tamén ten unha valoración. Bos días, eu chamome Jaime López e veño da Sociedade Río Ulla, da Estrada, Pontevedra. Que expectativas tes sobre a prova doxe? Hombre, esperemos que poder estar aí. A verdade é que hai bons participantes, moi bons equipos, esperemos o resultado final, a ver que é o que pasa. Nada, estamos aquí no campeonato galego de rastro de coello nos tecores de Valga e Cesures, e hoxe tocoume no campo C. A dificultade é que tens que sempre andar enriba dos cans, pero sempre sin pisar o terreno, sin estorbar a labor dos cans,
e sempre intentando ver a peza e ver o traballo dos cans, sobre todo cando salen a un limpo, porque normalmente moitas veces están sobre a maleza, sobre leña bastante densa, e non se pode moi ben ver o traballo deles, solo co oído, pero sobre todo aproveitar cando salen a limpos, ver a peza, ver o traballo dos cans e como desarrollan a súa labor seguindo o rastro. Hasta chegar que a peza se resguarda e os cans ten que señalizar ali onde está resguardada e comprobar eu que así é. En pleno monte, acaba o campeonato, a actividade, digamos, cinexética, e temos conosco a dous directivos daqui da sociedade organizadora. Como te chamas, por certo? Adonis Sabal Carballa. Adonis, e tú? Eu, Juan Pardán. Bueno, Juan é o secretario, e Adonis é tesoureiro. O tesoureiro, é o dos cartos, casi que nada, é o dos cartos, non? Claro. O que leva as cuentas. Bueno, contanos, como viches o campeonato? Home, o campeonato vino bastante ben, pero eu sou un que viño enseñar o campo e nada máis, quen ten que dominar ahora é o xuez. E os campos que tales eran? Os campos tiñan bastante densidade con eixos, e os que participaron serán os que teñen que falar. Pois imos coñecer o que nos dice o señor secretario que temos aquí, a nosa esquerda, que tal? Pois... O campeonato, que tal o campeonato? No, o campeonato ben porque colleron un moi bo día, e aí con eixo e depois o que depende é o can. E o can, pois, xa son veteranos e tal, e tuveron moi ben. E moito traballo da organizar un evento desta categoría? No, hai que ter material para que eles disfruten e depois traballo ningún. Dá unha alegría xuntarse. Material para os que non nos eiban, ou non coñezan, material chama xel a caza, os coellos. Sí, caza, é o que hai de momento, pois é un dos mellores cotos de Galicia. Pois escoitamos a opinión dun dos participantes. Por certo, como te chamas? Carlos Martínez Dúa. Carlos, cuéntanos a túa experiencia. Bueno, pois bastante positiva. Foi un monte con unha densidade bastante aceptable de coello, uns coellos que te deron un xogo bastante bonito, e que, bueno, os cans penso que se comportaron dentro do bo bastante ben, e, bueno, pois agora quen ten que decidir o xuez de todos os participantes que estuvemos aquí, pero, bueno, un monte moi bonito con unha densidade de coello moi aceptable. Moi boa. Pois escoitamos tamén o que nos vai contar o xuiz. Como te chamas? Alberto. Alberto de Cambre, de Coruña. Sí, señor. Bueno, contanos, a experiencia túa, arbitrando aí ou xudugando. Bueno, os tres lotes levantaron con eixo, deronlle bastante ben, unhos mellor que outros, e ora só falta chegar ao punto de encuentro e falar cos compañeros jueces e deliberar quen dos participantes pois foi o que mellor o fixo. Pero, bueno... Que puntuades? Porque hai que explicarlo eso. Que puntuades? Puntuamos a morfología dos cans, puntuamos a pasión, a tenacidade, o levante, o seguimiento, o agrupamiento de que os catro cans vayan xuntos. Eso é o que se puntúa todo. E logo xuntaremos os xuíces. Houve, hai que explicarlo tamén. Tres campos, tres xuíces. Efectivamente, hoxe sí. No gallego hoxe hai tres campos. Tres campos, é dicir, hoxe aquí había tres, no outro lado hai outros tres, e no outro lado hai outros tres, hai nove participantes.
Unha das autoridades que nunca se perde estes eventos deportivos, que sempre está aí presente, o señor Benavides. Buenas tardes ou boas tardes. Moi boas tardes. Como se vive este acontecemento? Hombre, pois, como sempre, agradecido por a invitación da Federación e dos organizadores, é un ambiente familiar, xa me resulta familiar e moi agradable mirar como unha competición como esta, en donde, sobre todo, que prima é o cuidado do medio ambiente, ese cuidado por o medio ambiente, unha actividade saudable no monte, de protección da natureza, de traballar cuns cans, bueno, fantástica. É cazador vostede? Non, teño familiares que son cazadores, pero teño orgullo de vivir no rural de Vigo e, bueno, e sempre nos na Secretaría de Salpo Deporte e a nivel personal, pois, bueno, miro tamén que é unha actividade, moita actividade física que se fai, se dicir, non só estamos sempre mirando se hai caza, morte e demais. Aquí, por exemplo, é unha gran desconocida esta actividade, donde, sobre todo, que hai un moito traballo cos cans, e moita compenetración cos cans, cun traballo cos sueces, e a min me encanta ver que gran traballo se fai e como decían eles, que cantaban os cans na chaira, parece aquel poema de que xa non só canta o carro, como dicía Manuel María, sino tamén cantan os cans na chaira, moi bonito, unha actividade moi fermosa. Jaime López, contanos un pouco como foi para ti o campeonato hoxe. Pois foi unha maña pois entretenida, estuvemos competindo como un campo que tiña unha densidade bastante considerable de conexos, e bueno, tuvemos a suerte de poder que os cas tuveran, sabes, puderan competir e ver en realidad pois o traballo dos cas. Bueno, en principio pois contento por a segunda posición. Non é a realidad, non é a segunda posición, sino poder estar aquí, que é o máis, bueno, en realidad o bonito, estar con compañeiros, amigos, un ano tras outro, oye, hasta que o corpo aguante. Seguindo coas entrevistas aquí en Valga, neste campeonato galego de caza de cas de rastro, pues temos conosco o señor presidente de aquí de Valga, de esa sociedade, San Huberto, teño entendido que se chama. Sí. Que tal é a sociedade, presidente? Bueno, non é das mellores, pero é unha das mellores que hai pola comarca, por aquí, pola zona. Ustede non estivo no campeonato arriba? Non, sí que estuve. Pero veuse pronto? Non, estuve hasta que acabaron a prueba do meu grupo que levaba. Levaba un grupo, nos non o vimos, estábamos con outro grupo, pero a mí dixeron o presidente, non sei se o toparemos hoxe, o mellor se veixou. Non, sí que estaba. Bueno, pois, a xente vai toda encantada daqui. Hombre, creo que hoxe sí que se portou o monte, que se portou, que lle prestou as prestacións que esperábamos que dera, vamos, como no outro campeonato anterior. Defraudounos un pouco, habendo a mesma caza, que tal, que non se puxo nin hoxe nin se vai sacar mañán, pero bueno, esta caza ten que ser así. E teñen moita caza aquí, os comentan os participantes? Hombre, comentan que non temos competencia alrededor nosa. Non admiten socios de fora ou sí? Non se admiten socios de fora, inda cos que son de aquí, inda temos problemas porque, bueno... Isto é un tema moi delicado, moi complejo. A xente temos moita maldade, que sea un pouco sana ou non sana, xa non sei. É difícil de levar porque se rompen a cabeza todos os días. Quen quere ter un traballo onde non gane nada, teña que estar todos os días lidiando co toro, como digo. Ten vostede razón, pero bueno, hai que estar alguén aí, e por tanto hai que estar. Temos que estar alguén aí, porque temos que estar, senón
irá todo a deriva. Sí. Hemos coñecido a opinión de un alcalde, que é o alcalde de Ponte Cesures, que o temos aquí, teño aquí a miña esquerda. Como se chama concretamente? Eu sou Manuel Vidal. Manuel Vidal, vostede colaborou tamén con este campeonato, teño entendido. Sí, a ver, eu solo é a segunda vez que participo, que me invitan, e gústame estar en primeira persona sabendo o día a día deste deporte, o día a día desta xente. E o cazador vostede? No, a ver, eu son fillo de madeireiro e neto de carpinteiro, co cal, calquera cousa que teña que ver co monte e coa madeira, pois levo nas venas. Por tanto, isto tamén, indirectamente, tamén o sinto como propio. Alcalde, que resaltaría, que salientaría como importante deste evento deportivo, máis importante? A ver, sobre todo, eu creo que é o visualizar, o visibilizar o traballo que esta xente fai día a día. Non só eso na promoción dun deporte, sino tamén na maneira de levar adiante, pois eso, dun xeito, insisto, moitas veces altruista ou costándolle cartos, a promoción non só do deporte, sino o cuidado do entorno, o cuidado da natureza, o cuidado dunha raza, o cuidado dunha especie e o cuidado do monte. Contanos a experiencia túa de vida hoxe. Nada, a ver, aquí estamos sempre todos participando a luchar. Hoxe tocou a min, mañá a Jaime, outros dos compañeros que están aquí, casi todos os días ten carbos. Isto despois é cuestión de suerte tamén. Dixonos un paxariño que levabas moitos anos ti competindo, e levabas tamén moitos anos subindo ao podio de campeón, ou segundo, ou terceiro. Hai moita lucha, sí, a min é unha afición que me gusta moito, é sacrificada, entonces cando hai resultados vos, pois anímate máis a seguir participando. E ao final, somos varios amigos que ao final, cando nos vemos nas provas, e disfrutamos disto. A xente que participamos, ao final enganchaste con unha e outra e vas indo. E que destacarías de hoxe? Que salientarías? Hoxe o día, a voz de rastros que hubo, máis hubo densidade de conexos que penso que levantou todo o mundo. Hubo carreiras bastante bonitas. Todo o mundo disfrutou e penso que houve campos pa levantar coellos e ver caza. Beagles, o lote teu, catro sí, Beagles, son, de todo os eles, o Trus, este foi o máis. Beagles, sí, o Trus foi o que levantou o conexo a última hora, que me tocou, o que vinde primeiro tocou a última hora, e desencamou un conexo ben desencamado, e recuperou tamén unha pérdida tamén bastante complicada, e bueno, supoño que sería por eso que lle deron mellor can. No campo teu fuches o derradeiro, o último, eh? Sí, participei con dous lotes, no que quedín de primeiro, fun de último, sí. Vamos, que o ser último, eso non significa que non podes quedar de primeiro, non? Non, a ver, para levantar xa é máis complicado, porque non hai tantos rastros, está o conexo máis enterrado na leña. Tens que ter a suerte de que den con ele en esa hora, porque non tens moito tempo, e despois que che faga unha persecución bonita que xo leve ao tubo, que é onde xe puntúa, que se vexa o conexo, va. Toca o turno nestas entrevistas que estamos a facer ao señor presidente da Federación Galega de Caza en Pontevedra. E toca o turno, ademais, para que nos faga esa avaliación final de todo este campeonato celebrado no día de hoxe. Boas tardes. Pois podemos decir que hoxe estuvo todo a favor. Tuvemos a San Huberto do noso favor. San Huberto é o nome do tecor que estamos aquí participando. E, bueno, se empezamos por unha mañán fresca, húmeda, donde era todo idóneo para que os cans puderan atopar os rastros e poder seguilos, logo se demostrou que, aparte deso, había moita cantidad de densidade de coellos. E, bueno, o que realmente dun campeonato se valora, en este caso, podemos valorar cando os árbitros, os xuíces, teñen moito traballo. E iso sí que tiveron relativamente moitísimo traballo para xulgar os cans. De feito, os tres primeiros destacaron un chisquiño, pero de aí hasta o final, pois a diferencia foi mínima de puntos, non?
Entonces, tamén non nos podemos esquecer que estamos cos nove cans, con nove grupos de cans, que de 4 que serían os 36 cans mellores de Galicia, e os nove mellores condutores de Galicia participando nunha proba, e sobre todo, a ver a densidade de cuellos que había, pois claro, o éxito estaba asegurado. É a terceira vez que estamos aquí en Valga. Fixéramos a Copa Galicia, moi boa, o Campeonato Provincial de Pontevedra, donde as adversas condicións meteorolóxicas, moito vento, moita chuva, pois nos privou de disfrutar o que disfrutamos hoxe, pero non cabe dúbida que campeonatos como dese, coa alta participación nos cans, o bo traballo que fixeron, e sobre todo a densidade de coellos, isto crea a afición que do que se trata. Estamos falando, aparte, dunha proba sin morte, non donde se valora os cans, esas ganas de traballar, esa conjunción de 4, traballar en equipo, o desencamar, ou levantar, o seguimiento, e logo dicir, pois meteus aquí, en este tobal. Entón, eso, como dixen antes, estamos no mellor, la crème de la crème, diría eu, dos cans de cuello galegos.